Os Axóuxeres. Debuxa na area. Sabedes que imos facer? Un debuxo con area. O único que nos fai falta para facelo é area como a que podedes atopar na praia, as vosas mans e un chisquiño de imaginación. Hoxe imos debuxar unha parella de namorados. Fixádevos ben. Fixemos unha parella de namorados. Araña. Pon a orella. Poñed a orella e adiviñad o son. Canto ruido fai? Será un ventilador. Non é un ventilador, pero pode ter hélices. Xa o sei, está clarísimo. É un helicóptero. Non, pero tamén pode voar. Xa o sei, é unha águia. Como vai ser unha águia? Ten as, pero non é un paxaro. Xa está, xa o sei, é un avión. Sí, é un avión voando. O día que acerte... Avión. E agora que é o que ven soando? Outro avión, non? Non, home, non. Pero tamén pode levar xente. Poide que sexa un bus ou algo así? Non, pero tamén ten rodas e pode correr moito. Será un coche, entón. Non, é máis grande con coche e ademais vai sobre raíz. Xa o sei, é un tren. Mima, o meu can pillou unha mosca. Moi ben, Roy, acertaches. Tren. Os Axóuxeres. Adiviñas. Ola, amiguiños. Imos cunha adiviña. A ver se a sabedes. Non toma té, nin toma café. Está colorado, dime, quen é? Esta vez teño a resposta na punta da lingua. Pois eu non a vexo por ningures. Eu nin a vexo nin a escoito. Ten que ser algo colorado a que non toma nin té nin café. Polo menos estiveches atento, Roy. É certo, Xan. Roy está aprendendo a pensar. Veña, rapaces, que se o pensades ben non é tan difícil. Seguide pensando. Xa está, dédelo diante. Eu son colorado. E non tomas té, nin tomas café. Non, quita. Ningunha das dúas cousas. Vaya, se Carla ten razón. A verdade é que podía ser ti, pero non és ti, Roy. Veña, dádelle outra volta.
resposta correcta é o tomate. É colorado e non toma nin té nin café. Como a ti, Roy. Pois sí que se parecen. Podemos cambiar o nome e chamarlle tomate. Ola, Xan. Ola, De onde ves tan contento e rebuldeiro? veño da escola. Hoxe tivemos clase de educación física. Polo visto, gustache facer deporte. Gústanme todos os deportes, pero o que máis me gusta é saltar. E que fas? Salto de longitude ou salto de altura? Fago os dous, e por veces os dous a un tempo. E logo, como es que han de facer os dous a un tempo? Xa verás, voucho demostrar. Agora vai o salto de longitude. Dame a saída. Preparado, xa! Pois sí que foi un salto longo. Agora vai o salto de altura. Dame a saída. Preparado, xa! Moi alto saltache, Xan. Agora vai o salto de altura e longitude. Dame a saída. Preparado, xa! Vaya salto máis grande. Longo, longo e alto, alto. Son o que máis salta da miña clase. Creucho, Xan. Nunca vira a ninguén saltar tanto. Cando sexa grande, vou saltar máis ca ninguén no día do meu santo. É certo. O San Xoán é o día de saltar as cachelas. Sí, polo de agora aínda non me deixan saltalas porque son pequeno. Pero cando sexa maior, vou na saltar todas. Se segues así, podes chegar ás Olimpíadas. Igual sí, pero eu prefiro as cachelas de San Xoán. Cando sexas maior, has cambiar de opinión. Ademais, podes facer as dúas cousas. Entón pode ser que tamén vai a esas Olimpiadas. Basta de larias, teño que marchar. Xa me contarás como fas para saltar tanto. Para a próxima vez que falemos digo, ata logo. Ata logo, Xan.